As prazas de abastos non cesaron a súa actividade co estado de alarma, aínda que moitas praceiras, por seguridade e precaución, decidiron non abrir os seus postos. Coa mellora da crise sanitaria e a diminución das restriccións derivadas do estado de alarma, as praceiras recuperaron a súa actividade. A ver, llevamos 8 días trabajando. Nosotros estuvimos cerrados, pero ahora empezamos el día 1 y bueno, mejor de lo que me esperaba. La gente está muy concienciada. Hacemos mucho servicio a domicilio, hacemos paquetería para afuera e, bueno, bien. Pois nesta primeira fase moito reparto a domicilio, moitísimo, para a xente que está confinada. Despois moita paquetería para enviar para fora. A afluencia da xente máis ben martes e sábados, porque fan compra semanal. As praceiras que están recuperando a súa actividade ven como as vendas se reduciron en case a metade. As que continuaron co seu traballo, ao ser menos postos, mantiveron unhas boas cifras de vendas. Prácticamente non, porque nos levamos aquí desde todo o confinamento. A ver, ahora notase unha pequena baixada, pero porque hai moitos máis puestos xa, entonces repártese máis a clientela, claro. La mitad, lo mejor no, pero sí, descendió bastante. Sobre todo por la semana. O Concello tomou medidas no mercado de abastos como limitar o aforo ou dotar as vendedoras e clientes de desinfectante, unhas normas que as praceiras apoian. No está mal. El aforo, 60 personas para esta plaza grande como es, quizás podía entrar más gente, sobre todo los sábados, que son los días de más afluencia. La gente protesta porque tiene que estar mucho tiempo a la cola, pero bueno, son las normas que hay, tenemos que aceptarlas. Después la desinfección fuera, esta mañana pasó el camión a pasar, o sea, a echar el líquido, bien, en principio bien. Nesta fase 1 volveron a actividade as florerías e o mercado de flores. O sector tivo unha gran resposta na reapertura, pero nos seguintes días as vendas baixaron considerablemente. A baixada de ventas? É moi grande. Non che podría decir, pero un 80-85% tranquilamente. A recuperación destes sectores dependerá do apoio da veciñanza. As medidas de prevención da praza supoñen unha protección para que os clientes poidan volver a mercar os seus produtos frescos e de calidade.